tú vas a xulgar aos teus compañeiros de banda, non? Sí. Porque creo que os primeiros xa a cousa vai por aí, porque aquí arranca a túa cara fáiseme coñecida. Vamos a ver. Bueno, atención porque os primeiros participantes, que son Néstor e Ale, en paz estean, van cantar esta canción de Los Pecos. Ahí está. Míticos Pecos. Espectacular. Pero unha cousa. Delpi e Néstor van vestidos así. Están aí detrás. Vaya drama ten que ser eso, mío. A ver. ¡Ostras! Parece que traballan nun tanatorio. Que tal? Ben. Pues mira, un soño. Preparado. Teñen que ter micros aquí o que? Sí, poño aquí uns micros. Vale, non vos riades moito, vale? Néstor, Delpi. Néstor, Delpi. No, espera, no. Entrade, a xente vai se rir. Esperade que se acaben de rir para empezar a cantar, pois senón non hai seriedade ninguna, vale? Vale. Non teñades presa. Bueno, aquí vades ter que valorar principalmente a canción, pero tamén a posta en escena. Este é un tema difícil, porque un dos Pecos fai moi arriba. Háblame de ti, mi ansiedad. Señoras, señores, hoxe Néstor e Ale son Los Pecos. Boas noites. Todo ben, mentres non mire para aquí. Eso é unha premisa que temos de non mirarnos entre É nós. que tú, Néstor, pareces máis un destor de... Como chamaban os australianos? Bee Gees. Os Bee Gees. Parezco dos Gypsy Kings, máis ben. Vale, o reto, e isto é serio, o reto que planteamos nesta sección é que as pintas poden ser así, pero a idea é cantar ben. A eso vamos. No, digo en serio, vades intentar interpretar o mellor posible. Acaben de rirse xa, por favor, en canto... Está guapísimo isto, Está ben. Tú que non fixeras a primeira comunión e mira ahora, Vale, bueno, vamos alá o que? Vamos alá. ¿Están listos? Estamos listos, sí. Entón, por que levas a guitarra? Porque a música é grabada, vos cantades... Porque Pedro tocaba coa guitarra no vídeo que puseches. O meu, como se chama? Música grabada e voz en directo, non? Sí. Venga. Ánimo, chicos. E baile tamén en directo. Gracias. ¿Cómo se titula o tema? Háblame de ti. Háblame de ti. Venga, pois, Los Pecos, háblame de ti. Háblame de ti, de la libertad. Si las clases te aburren, ¿hacia dónde vas? Háblame de ti, de la soledad. Si has hablado con ella o te cae muy mal, háblame de ti, háblame de ti. Cuéntame si tú has podido ver al silencio llorando cada atardecer. Háblame de ti, quiero conocer. Si comprendes que el amor es todo, si me acompañas cuando yo estoy solo, si me sonríes cuando vengo a verte, si comprendes que eres tú mi gente. Háblame de ti, de tu ansiedad, de la eternidad, si fuera verdad.
Para aquí, por favor. Bueno, a mí parece que estuvo moi ben, pero... Sí? Pero eu tampouco entendo de música. Compañeiro de banda, Delpi, que te pareceu? Eu vexo a Alberto moi saio. É que... Non te rías moito porque... Non, xa sei, Podes tocar en calquer momento. Non, ben, é un tema difícil, ademais, polo que decía Robert, que é Muy agudo. moi alto, afinar dúas voces é tamén complicado. A pinta é estupenda tamén, Recorda quen che leva a casa, os. Non, pero gustoume. Están máis guapos que normalmente deles, verdad? Sí, sobre todo Alex. No, é que estades máis guapos que vos, que vos natural. Tú, por exemplo, neste pareceste a unha tía miña de Barcelona. Ah, sí? Sí. A unha tía miña. Alberto Comesaña. A ver, estes son como dous pecos de mercadillo, non? Bueno, Non sei se ella baila sola, as bácaras, grecas, tú coincidiche antilucas. cos pecos algo vez, supoño que sí, non? Sí, moitas veces. Somos artistas, Están de xira este ano, enchendo pabellóns. Pero están vivos aí. Están vivos e enchendo pabellóns. Sí. Le van facendo unha xira que van prolongar este ano 2026. O noso guitarra robaron os leles. Que dices? Sí. O guitarra de que? O guitarra noso marchou con Pecos a facer a xira este ano. Moi mal gusto. Se marche con Andy Lucas, pero con pecos. No, pero enchen os pabellóns, sí. Están triunfando polo España. No, pero non sei, cantaron ben, que non sei, cantaron ben, tú dime a verdade, cantaron ben ou non cantaron ben? Son músicos, a afinación é correctísima, o sea que aí está. Logo xa a voz aguda, está claro que non creo que nin a faga el o cantar. No. Faltan nos 20 anos menos, A voz aguda da original, dices. Non creo que este en el No, original. ele non xa, está por a día de facer hoy. eso. Eu depilaríame un pouco a próxima vez. Vamos a afeitarse, polo menos afeitarse. Paca, tú como os ves? Como bicho? máis dura. Recórdame a primeira vez que me foi ver meu pai a unha obra de teatro que acabou, chegou xunto de min e dixeme, vaya mierda, Desafinaron e este parecía que lle estaban pisando o rabo. Si, estaba aí, verdad? Cando un gato lle pisan o rabo, así cantaba. Pa min, Sí. Ora, eles como son músicos e os conocen, queda todo na casa, fan a pelota. Tamén é verdade. Vale, vaime gustar despois ver a túa puntuación, Paca, non digas nada ahora. A ti gustan os pecos, entendo, non? A min os pecos, sí. Moito tampouco. Mira como lle metiche aí o adverbio, Os pecos, sí. Os pecos, sí. Vale, pois un aplauso para os pecos. Vémonos despois na votación. Bueno, atención ahora. Atención ahora porque o que ven é moi loco ahora, Era un reto moi, ahora falando xa en serio, un reto moi difícil para Eva Iglesias, que é interpretar, que me parece dificilísimo, prácticamente imposible, este tema de Rosalía. Complicado, ¿no? Eso queda moi agudo, ¿no? Ultra agudo. Ultra. Pero fai no de falsete ou vai a nota? Eu creo que sí, eu creo que é falsete. É falsete todo o tempo. Sí, eu creo que sí. Para min son cousas estratosféricas, iso. Vale, nos propoñamos a Eva Iglesias, sabendo da dificultad extrema deste tema. Eva, ao principio non o vía, dicía, isto é imposible, imposible. Tuvo nada, un día e medio para preparalo, e como sempre que canta, seña o que seña, Eva Iglesias vai nos sorprender. Vamos, pode entrar xa Eva, sí? Estamos preparados? Pois, atención, porque entra para interpretar a Rosalía en alemán, Esto canta en alemán. Eva Iglesias.
¿Qué tal? ¿Cómo estás? Estaba contando que es un reto brutal. Ahora son Eva. Ahora eres Eva, sí. No me quites de personaje. Venga, pues eres Rosalía, no pasa nada. ¿Estás lista? Sí. Vale. Atendan ahí, ¿eh? Esto es espectacular, ¿eh? Eva Iglesias por Rosalía. Vamos. Sé muy bien lo que soy, ternura al café. Solo soy un terror de apuntarse, que me funde el calor, se desaparece. Cuando tú vienes es cuando Que quedou moi ben. Ai, por favor, de verdad, en alemán. Non fixo en alemán, obviamente. O mellor Rosalía tampouco foi alemán, Eu creo que non, eu gritei para arriba e xa está. Sí. Pero iso realmente é un falsete, ou é... Como se fai? Que sei que non se fai. Non, así non. Así non, desde logo. Sabe facer eso, Alberto? Vamos, non chegou na vida. Pero se é por chegar ao agudo ou non? É falsete, é non sei que fago. De cabeza xa, non? Delpi, Ojalá que tal? te pudera explicar. Que che pareceu? Moi ben, a min encantoume. Espectacular. É un tema fastidiado ademais porque non é solo é afinar, tamén é medir. A música clásica é moi fastidiada de encaixala. A min encantoume, va. E que ben tocaban os músicos, Sí, verdad? o- De música clásica, eh? O mellor o cello. Alberto, a ti gustouche, flipache tanto... Espera, antes de eso, co disco de Rosalía, que todo o mundo está loco, co disco de Rosalía, A ou ver, tú menos? Rosalía é unha artista estratosférica, é algo superior a todo. O marketing tamén influye moito, porque está moi ben levado, está moi ben aconsellada, ten un equipo de traballo extraordinario, e iso consigue que calquer cosa que faga sexa extraordinaria, non? Pero a interpretación de Eva é fantástica, A plancha, maravillosa. Si foise rápido da plancha, foise rápido. Logo, Ese é o que peor levaba. cando caeu de xeonllos tamén todo coordinadísimo. O alemán, a verdade que non é o que esperábamos de ti, Pero... non sei inglés, vou saber alemán. pero en xeral penso que é unha actuación extraordinaria. Pero ahora... Non, xoí. Ahora espérate ahora que ven Paca, A crítica. Paca, ¿qué tal? Que tal, Paca? Home, mellor que eles, desde logo. Menos mal. Paca é jodida, Pois con eso me quedo. Paca cando non esteña Andrade poden a levar para lugar, Pero que tal che pareceu? Ben, canta moi ben, Eva. A música moi ben. Sí, que era moi bo O músico. coro de maravilla. Sí. La fantástica tamén. Porque non podo dicir outra cousa. Moi ben, volvemos despois a puntuación.
Bueno, presentábamosla onte a Rocío, que é unha cantante espectacular, seguro que a coñece porque é unha cara que de vez en cando aparece en varios programas da televisión de Galicia cantando dunha forma brutal, ten unha voz espectacular. Estivemos dudando entre varios temas, pero un dos que máis nos emocionou, ou un dos temas máis emocionantes que hai, para cantar e disfrutalo cantando en directo, creo que é este tema, esta versión original de a banda sonora, a canción principal de Aladín. Tan deslumbrante y nuevo, donde ya ves surgir con claridad que ahora en un mundo ideal. Vale, clásico de Disney, que as cancións de Disney sempre parecen moi fáciles de cantar. É a que non? Non son, non. Hai que ser auténticos cantantes profesionais. Coñece algún que o fan e son Sergio Dalma, Pablo Perea... Sergio Dalma fixe cancións de Disney, non sei. Sí. O sea, que parece moi fácil, que son cancións así de Disney. Serafín Zubiri, tamén outro cantante tamén que fixo moito de Disney. Pois vamos ver a interpretando este tema de Aladín a Rocío Varela. ¿Qué tal, Rocío? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Es que esa ropa xa está, es que estando aí xa estás. xa está Dentro feito. de Yasmín, era Yasmín a que cantaba. Sí. Vale, todo teu, Rocío. Vale, venga. Vamos ya. Yo te quiero enseñar un fantástico mundo. Ven, princesa, y deja tu corazón soñar. Yo te puedo mostrar cosas maravillosas. Ven, princesa, y déjate llevar a un mundo ideal, un mundo ideal, un mundo en el que tú y yo podamos decidir cómo vivir sin nadie que lo impida, un mundo ideal que nunca pude imaginar, donde ya comprendí que junto a ti el mundo es un lugar para soñar. Cada vuelta hay sorpresas y cada instante es un sueño, un mundo para ti, para los dos. Llévame a donde sueñes tú. Un mundo ideal que compartir, que alcanzar tú junto a ti. ¡Bravo! Ven para aquí, Rocío. Que as cancións de Disney teñen un rollo, non? Que tal, como estás? Ben, a ver, algo nerviosa. Espera, pero ben. pues espera que che fale Paca, xa. Mel Piqué, que tal? Moi ben, a mí encantoume tamén. Sí, non? É unha tena moi afinada, é un temazo brutal. Mira, as amenazas túas. Entendes, Que dice tranquilo. todo. Paca, DJ, aquel ali. A ver, DJ, o príncipe gitano. Que vai decir un batería? Fóstete de tempo. Oye, Non entendo. Medio cerebro. van ao fácil a meterse co batería, toda a vida igual. Sí. Vale, Alberto, o que dicíamos antes, non? Que parecen fáciles. Isto o nivel vai increscendo, Isto non é... No, é que desde que entraron os pecos para baixo non podía ir. Teña que parar. O canta moi bonito, Rocío, A tamén. ver, vestiario, a posta en escena, actitude, a máis estaba soa no escenario, que eso tamén os outros estaban máis arropados, Rosalía levaba unha banda detrás, os dous un apóiase noutro, ela está sola, que eso é moi complicado de facer. Entón, pues, eu penso que é superior. Vamos a ver que pensa... Vamos a ver que pensa Paca.
Paca. Eu non estou de acordo con el. Ah, non? Non, ó. Cabrón, Primeiro, bastante cursi, Pero a canción é... Pero... Home, non hai máis que vela, pobre, como a pisteches. A canción é cursi de carai tamén. Sí. É Aladín. Pero é super é punky, cursi, Paca. a mí que me importa. Está interpretando Pode ser Aladín, a canción pero de é Aladín. cursi. Bueno, pois ela É que a como canción é a Aladín, que é, cursi. Paca, claro. Ou non. Si fueras heavy metal Claro. sería estereado. E despois desafinou bastante. ¡Oh! Desde logo, moito mellor Eva. Non é por decir, No, non é por decir, no. Non é por... Aí queda a cousa. Vale. Vamos cas votacións, por favor. Poñedemos aí, por favor, aí diante. Antes de... Gracias. Antes de ir co gañador ou gañadora, Alberto, ao volver con Semen Up, Amistades Peligrosas, vai haber xira. Vas a andar por aí? A ver, con Semen Ave como unha coña de celebrar o 40 aniversario. Como 40? 40 aniversario da saída do primeiro disco de Lo estás haciendo moi bien, que o que fixemos esta noite. Empezamos a vez que a Televisión de Galicia. A Televisión de Galicia celebrou os 40 aniversarios, nós tamén. Sí. Entón, pois é un pouco a coña de facer unha gala. Facer actuacións, non? Unha gala, en principio, a que está confirmada é o 25 de abril no Teatro de García Barbón, en Vigo. Qué bueno. E a ver se podemos facer algunha en Lugo, Coruña, Santiago, bueno. E con Cristina, con Amistades Peligrosas? E con Amistades Peligrosas seguimos aí sufrindo, Bueno, sufrindo unha relación tormentosa, pero bueno, temos esa relación tormentosa a xente parece que lle gusta, entón a disfruta. ver, toda a relación que houve de Amistades Peligrosas dá esperanza a que algún día volvan Andy Lucas. tamén. Sabes, porque isto vai ben. Eu alegrome moito, porque este ano Temos, mira, precisamente este sábado que ven estamos en Vimioso, moi cerca de Bragança, en Portugal. Estaremos no 5 de xaneiro en Monforte de Lemos. E logo seguimos a xira por Chile, Colombia, Perú, Estados Unidos. que ten moitos fans, tanto Semen Up como Amistades Peligrosas, ten moitos fans, moita xente que o sigue. Vale, vamos cas votacións, vale? Venga, vamos a poñer serios un minuto. Delpi, votos para os pecos. Que puntuación, de 0 a 10? Sí, eu sinto discrepar con Paca. A min gustoume. Non che queda outro. Non me queda outro. Un oito. Un 8, e Alberto, puntuación para pecos. Valorando que fixeches moi ben, pero un notable baixo. Un 7. E atención, Paca, votación para os pecos. moi boa votación vou votar, Sí. Mira, A ver. 5, un aprobaciño rascado, Que fai un total de 20 puntos. A ver. Vale, votación para Eva Iglesias Rosalía, Delpi. Vale, pois a min Eva encantoume. Moloume un montón a afinación, a métrica, todo, así que voulle dar un 10. Un 10. Alberto, votación para Rosalía. Completamente de acordo, unha actuación extraordinaria, pero a perfección non existe. O sea que un 9. Un 9. Un 9 ou un 8? Non. Un 9, aí está. 9. Atención, Paca. Votación para Rosalía, cuidado. Despois do que lle dixen, un 10. Un total de 29 puntos para Rosalía. Y por último, vemos as votacións de Rocío interpretando a Yasmín en Aladín. Delpi. Veña. Votos para Rocío. Veña, Rocío, é unha canción difícil tamén. Gustoume tamén a interpretación e Un dou un 8. 8. Alberto, votación Non para podemos Aladín. estar máis de acordo, un 8 Un tamén. 8. Y atención ahora con Paca. Eu sin poñerme de acordo igual, porque ela non ten a culpa de que lle tocaron a cousa tan... É que a Paca o que non lle gustou é a canción. A Paca o que non lle gusta é a canción. Pero Que tía, Vale, fai un total de 24 puntos, non? Co cal gañadora Rosalía Eva Iglesias.
Gracias Eva Iglesias, gracias Rocío, gracias Los Pecos, gracias Delpi, gracias Paca y sobre todo gracias ao grandísimo Alberto Comesaña. José Lan Robert.